Hola amigos e amigas de Camariñas, son Andrea Pousa. Sei que este ano non vai haber mostrado encaixe de Camariñas porque temos que estar na casa cuidándonos, pero comentáronme que para o próximo ano 2021 vaise celebrar a mellor mostra do encaixe de Camariñas que houbo xamais. Así que preparádevos para o vindeiro ano, amigos e amigas, porque vai a ser a mellor mostra do encaixe xamais vista. Deixo vos agora con esta canción que seguramente coñecedes con moito cariño. O pasar por Camariñas, por Camariñas, pasei cantando. As nenas de Camariñas quedan no río lavando. Moita forza, amigos e amigas, biquiños. Vémonos pronto. Pasar por Camariñas.